Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos. Gosta se gosta do que facemos por si. Atlántico Norte, decembro de 1900. Aguas frías baño nas costas rochosas da remota illa de Eilean Mor, a maior das 7 illas das Illas Flinan, situada a 32 kilómetros a oeste da illa de Lewis, nas hébridas exteriores da Escocia. No cume de Eilean Mor, a 87 metros acima do nivel do mar, érguese un farol recentemente construído, unha torre de pedra branca, encomendada apenas un ano antes, a 7 de decembro de 1899, após 7 anos de construción en condiciones extremamente difíceis. A súa luz foi concebida para alertar os navíos sobre os recifes perigosos en redor das deshabitadas Illas Flannan. 3 homens vigían este local isolado. James Ducat, de 43 anos, é o chefe dos guardas, un mariñeiro experiente e con unha reputazón irrepreensível. Thomas Marshall, de 28 anos, é o segundo inmediato, que está no farol a menos de un ano. Donald MacArthur, de 40 anos, é o guarda ocasional, un homen robusto, coñecido pela súa forza física mas, segundo algúns relatos, algo supersticioso. A 26 de decembro, o vapor Hesperus aproxímase do farol de Flinan. A bordo está Joseph Moore, o celador substituto, pronto para substituir un dos 3 vigías. O capitán James Harvey e o segundo inmediato Alan MacDonald observan o horizonte, esperando ver os sinais familiares de vida no farol, unha bandeira de sinalización, fumo a saír da chaminé dos celadores e, máis importante, o brillo do farol. Mas algo está errado. A bandeira non está hasteada. Non sai fumo da chaminé. E o farol non está a brillar. O capitán Harvey apita o navío 3 veces. Non há resposta. Ordena que o barco sella arriado. Joseph Moore oferécese para ir á illa. O tempo está mau, e o barco mal consegue chegar ao... Apenas los gritos das aves mariñas e o rullido das ondas quebran o silencio da illa. O que Joseph Moore descubriu naquele día frío de decembro deu inicio a un dos misterios máis extraños da historia marítima escocesa. Un misterio que permanece por resolver até hoxe. Joseph Moore está diante da porta trancada da casa do celador. O tempo está a piorar, o vento está a aumentar, e nubens carregadas acumúlanse sobre a illa. Verifica as chaves e destranca a porta. James? Thomas? Donald? A súa voz ecoa nas paredes da sala vacía. De acordo con un relatorio posteriormente enviado ao superintendente do farol do norte, Robert Muirhead, Moore encontrou os alollamentos dos guardas en perfeita orden. Os relogios estaban con corda. As lámpadas estaban limpas e reabastecidas con óleo. Pratos con restos de comida yacían na mesa da cociña, como unha refeizón interrompida. 2 conjuntos de roupa do farol, casacos e botas impermeáveis, estaban pendurados en ganchos no corredor. Un conjunto estaba en falta. Onde están? Para onde foran todos? Moore susurra, ollando en redor da sala vacía. Estes pormenores foran meticulosamente resistados no relatorio oficial de Muirhead, de 8 de janeiro de 1901. Afirmaba: tudo estaba en orden na cociña, e os últimos registros foron feitos na mañá de 15 de decembro. Cadeiras e mesas estaban no lugar, os relogios estaban parados. Non había indicios de que algo de anormal tivese acontecido na illa, exceto o desaparecimento de 3 guardas. Moore sobe até o topo do farol. A lámpada do farol está totalmente carregada e pronta a acender. Mas ela apagouse. De acordo con o protocolo, nunca se debe apagar en cuanto os tratadores estiveren na illa. O último registro no diario de bordo do farol data das 9 horas do día 15 de decembro, 11 días antes da chegada do Hesperus. O registro, escrito a man por James Ducat, o xefe dos guardas, dicía: Ben Ducat, oficial de servizo. O que aconteceu depois desa gravación? Para onde foran os 3 faroleiros? Moore corre de volta para o Hesperus para relatar a súa alarmante descoberta ao capitán Harvey. Harvey envía inmediatamente un telegrama para o gabinete do farol do norte.
houve un desastre no farol de Flannan. 3 guardas, Ducat, Marshall e MacArthur, desapareceran da illa. O relogio parou e outros indicios indican que o accidente ocorreu acerca de unha semana. Os pobres camaradas deben ter sido arrastados para o mar. Os arquivos do Northern Lighthouse Office preserváramos arquivos persoais de 3 faroleiros desaparecidos. James Ducat era un mariñeiro experiente e faroleiro con unha reputación impecável. Thomas Marshall, de apenas 28 anos, era o segundo inmediato e serviu no farol durante menos de un ano. Donald MacArthur, de 40 anos, era un faroleiro temporario coñecido pela súa forza física. O farol de Flannan foi inaugurado a 7 de decembro de 1899, após 7 anos de construción sob condicións extremamente desafiantes. O enxeñeiro David Alan Stevenson, primo do famoso autor Robert Louis Stevenson, proxectou a torre de pedra con 23 metros de altura, capaz de resistir as máis violentas tempestades do Atlántico. De acordo con os registros da Autoridade do Farol do Norte, a illa Eilean More estaba deshabitada antes da construción do farol. Os habitantes da illa de Lewis, a poboación máis próxima, vían as illas Flannan con un certo recello supersticioso. En gaélico eran chamadas Naaga Eilianan Flanach, as illas sagradas. O historiador William C. Mackenzie, na súa obra de 1903, Unha historia das hébridas exteriores, observou que a crenza local defendía que as illas eran un lugar especial que era mellor non ser perturbado. Cando a construción do farol comezou, os traballadores, na súa maioría residentes locais, recusáranse a pernoitar na illa e regresaban aos seus navíos todas as noites. O clima nas illas Flannan era coñecido pela súa imprevisibilidade e brutalidade. Os registros meteorolóxicos mostran que en decembro de 1900, tempestades particularmente severas asolaran a región. Os registros de unha estación meteorolóxica en Lewis mostran que de 12 a 17 de decembro, unha forte tempestade asolou a región, con ventos que atinxiron máis de 177 km por hora. «Uau, que tempo tiñamos naquela altura», contamura o capitán Harvey no navío. «Nunca vi ondas asín, nen aquí no Atlántico Norte». «É verdade», responde Harvey ollando para o farol vacío. «Mas como é que unha tempestade pode levar 3 experientes mariñeiros? E por que é que estaban todos lá fora no medio de unha tempestade destas?» Robert Muirhead liderou pessoalmente a investigación sobre o desaparecimento dos guardas. O seu relatorio, datado de 8 de xaneiro de 1901, conteñe unha descrición detallada do que foi descoberto na illa. De acordo con as súas notas, a parte occidental da illa apresentaba sinais de intemperismo invulgar e severo. A grade de ferro na encosta occidental foi arrancada e dobrada. Foran encontrados danos a unha altitude de 33 metros acima do nivel do mar. Blocos de betán con 1 tonelada foran deslocados. Unha caixa de armacenamento de cordas foi despedazada, con o seu conteúdo espallado pelas rosas. Muirhead escreve: «Non ficou o máis pequeno vestidio dos guardións. Seguei a conclusión de que as tempestades de 12 a 17 de decembro foran a causa do desastre. A súa teoría era que un dos tratadores tiña saído para verificar os danos durante a tempestade, e os outros 2 seguíranno, tentando ayudalo cando se viu en perigo. Os 3 foran probablemente levados por unha onda gigante, mas esta versión oficial levantou questões desde o inicio. En primeiro lugar, por que os tratadores experientes violaran o protocolo máis rigoroso que proíbe deixar o farol sen vigilancia? Segundo, por que apenas faltaba un conjunto de uniformes do farol se todos os 3 tiñan saído? Terceiro, por que os restos de comida na mesa parecían ter sido interrompidos abruptamente? O tenente John Boyle, que conduciu unha investigación paralela para a Guarda Costeira, observou no seu relatorio de 24 de xaneiro de 1901. «Examinei a bahía e todas as aproximaciones ao farol e non encontrei probas de que os corpos tivesen sido levados para a praia. Tamén notei a extraña condición do registro do farol. Algo aconteceu nesta illa», dis Boyle, examinando a grade de ferro danificada na encosta oeste.
algo que fez con que 3 mariñeiros experientes quebrasen todo o protocolo e abandonasen o farol ao mesmo tempo. Unha tempestade, responde Muirhead, mas a súa voz non soa convincente. Debe ter sido unha tempestade excepcionalmente forte. O rexisto do farol tornouse un dos elementos máis intrigantes do caso. Os últimos rexistos feitos pelos faroleiros mostraban unha deterioración progresiva do tempo e, aínda máis alarmante, insinuaban o extraño estado psicolóxico das persoas. A entrada de Thomas Marshall para 12 de decembro dicía: vento forte con xuva, escuridán. Eu, o Ducat e o MacArthur rezamos. Iso era invulgar. Mencionar orazoes non era padrón nun diario oficial. Alén diso, MacArthur, segundo aqueles que o coñecían, era descrito como un homen forte que xoraba constantemente. A entrada de 13 de decembro é aínda máis alarmante. A tempestade continúa. Vento constante. Nubens de tempestade a moverse no ceu. Mar moito agitado. Ducado calmo. MacArthur a xorar. Teño rezado. 14 de decembro. A tempestade acalmou. O mar continúa agitado. O Ducat está extrañamente quieto. MacArthur aínda está a xorar. Eu estaba a rezar. 15 de decembro. Última entrada. Vento forte. Estao a pasar nubens de tempestade. Ducat, oficial de servizo. Depois diso, silencio. Estas entradas, citadas en varios relatos históricos, incluindo The Lighthouse, A History of the Flannan Isles, 1998, de Keith McCloskey, son impresionantes non só pelo seu conteudo, mas tamén pela forma como contrastan con o estilo típico, seco e comercial dos rexistros de farois. Curiosamente, o relatorio oficial da Northern Lighthouse Authority menciona estes rexistros apenas te pasasen sen citar frases específicas. Algúns historiadores, incluindo Mike Dash no seu estudo de 1998, chegaron mesmo a suxerir que estes rexistros poderían ser fabricazóns ou distorzóns posteriores dos textos orixinais. No entanto, fotocopias de páginas de diarios guardadas nos arquivos do Museu do Farol Escocés de Fraserburgh confirman a existencia de pelo menos algunhas destas entradas, embora con algunhas diferenzas na redacción. Estas notas son diferentes de tudo que xa vi nun diario de bordo de un farol. Dis Muirhead, relendo as liñas perturbadoras. O que poderá ter asustado tanto 3 mariñeiros experientes? O que terá levado MacArthur a xorar e Ducat en silencio? A parte occidental da illa Eilean-Mor tornouse o foco da investigación de Muirhead. Os guardas accederam a esta parte da illa por un camiño íngrime que conducía do farol ao cais occidental, unha estrutura utilizada apenas en circunstancias excepcionais debido á súa localización precaria. De acordo con a reconstituición dos acontecimentos feita por Muirhead, Ducat foi probablemente verificar o cais oeste após a tempestade de 15 de decembro. Vendo que non tiña regresado, Marshall seguiu-o, deixando MacArthur no farol. Cuando neñún dos dois regresou, MacArthur, a pesar dos seus recellos, partiu tamén en busca dos seus compañeiros. Esta teoría explicaba a ausencia de apenas un conjunto de impermeáveis. Ducat tiña o levado, en cuanto os outros dois tiñan saído apresadamente. Tamén explicaba o relollo parado e o almozo a mello. Presumíase que MacArthur interrompera súbitamente a refeizón após ouvir algo alarmante. No entanto, como o tenente Boyle observa no seu relatorio, esta teoría ignorou un ponto sabe. O protocolo proíbe terminantemente deixar un farol sen vigilancia. Todos os 3 faroleiros sabían diso. O que podería telos levado a violar esta regra? James Ducat era coñecido pela súa observancia das regras e da orden. Os seus relatorios anteriores, conservados nos arquivos, revelan un home metódico e cauteloso. Walter Rousey, un inspector de farois que visitou Flannan en novembro de 1900, apenas un mes antes do seu desaparecimento, observou no seu relatorio. A estación é mantida en orden exemplar, con o chefe de guardas Ducat a demonstrar unha disciplina excepcional e atención aos detalles. O que poderá ter levado un homen destes a quebrar a regra máis fundamental do servizo de farol?
O James nunca tería deixado o seu posto se algo de extraordinario non tivese acontecido, dise Mary Ducat, viúva do director xefe, durante unha conversa con Muirhead. Era o home máis responsável que eu coñecía. O tenente Boyle inspeccionou o cais oeste, onde a traxedia probabelmente ocorreu. O seu relatorio contén un pormenor invulgar. As rochas en redor do cais estaban excepcionalmente limpas, como se tivesen sido lavadas. Os sedimentos mariños típicos e as algas estaban ausentes a cerca de 9 metros acima da marea alta normal. Isto indicou que unha onda realmente enorme podería ter atinxido este trozo da costa. Os oceanógrafos confirmaran posteriormente que as chamadas ondas gigantescas, ondas isoladas anormalmente grandes, ocorren de facto nestas aguas. A doctora Agne Janisewska, da Universidade de Edimburgo, no seu estudo de 2006, Eventos de ondas anómalas na costa oeste da Escocia, observa: a rexión das Illas Flannan é un dos locais onde as ondas extremas teñen estatísticamente maior probabilidade de ocorrer debido á interazón das correntes oceánicas con a topografía subacuática. Con base en dados meteorolóxicos de decembro de 1900, Janisewska calculou que unha onda de até 30 metros de altura podería teóricamente ter ocorrido naquela zona entre 15 e 16 de decembro. Mas mesmo que aceitemos a teoría da onda gigante, a que está aún permanece, como é que ela podería ter apañado 3 mariñeiros experientes de sorpresa? Principalmente se tivesen visto a tempestade a aproximarse e registrado as súas observaciones nos seus diarios de bordo. Os registros do diario de bordo do Farol de 12 a 15 de decembro mostran que os faroleiros estaban ben cientes das condiciones da tempestade. Entón, por que se dirixiron para o cais oeste, o local máis perigoso da illa durante unha tempestade? Os arquivos da Northern Lighthouse Authority conteñen unha carta de Kenneth McPherson, faroleiro da illa de Lewis, datada de 18 de janeiro de 1901. Afirma: Ducat era demasiado experiente para correr riscos, a non ser que fose absolutamente necesario. Algo invulgar tería de acontecer para que todos saísen. O que podería ser tan importante para que 3 mariñeiros experientes arriscasen as súas vidas nunha tempestade? Pergunta Boyle, parado á beira de un peñasco e ollando para o mar revolto lá en baixo. Tal vez teñan visto un navío en perigo, sullere Muirhead. Iso explicaría a quebra do protocolo, o desello de salvar vidas. Mas aí tería de haber registros de un naufragio na zona. Contrapón Boyle. En Aua, en maio de 1901, o Northern Lighthouse Board encerrou a investigación oficial, concluindo que os faroleiros foron levados por unha onda en cuanto inspeccionaban os danos no cais oeste. No entanto, varios detalles permaneceran por explicar. Notas no diario sobre Horazois y Choro. A ausencia de apenas un par de impermeáveis, un almozo interrompido, un relogio parado e, máis importante, a violación do protocolo máis rigoroso por parte de 3 celadores experientes. As familias dos desaparecidos continuaron a procurar respostas durante anos após a investigación ter sido oficialmente encerrada. Mary Ducat, viúva de James Ducat, escreveu inúmeras cartas ao Consello do Farol do Norte exigindo máis investigacións. Numa delas, datada de 17 de marzo de 1901, mencionou as preocupacións do marido antes da partida definitiva para Flynn. Infelizmente, a carta non aprofunda estas preocupacións e foi oficialmente clasificada como asuntos familiares particulares. Robert Marshall, irmão de Thomas Marshall, na súa carta de 5 de abril de 1901, tamén manifesta incredulidade na versión oficial, mas non oferece explicacións alternativas. Jim MacArthur, irmá de Donald MacArthur, escreveu no The Stornoway Gazette a 15 de maio de 1901, Donald sempre foi un home forte e sereno. O que o facía xorar como é referido na revista? Non é como o meu irmán. Estes testemuños, embora non fazan parte da investigación oficial, acrecentaron aínda máis misterio ás xa extrañas circunstancias do desaparecimento. Non lle poso dar respostas que non teño, dis Muirhead a Mary Ducat durante o último encontro.
Tudo que sabemos con certeza é que o seu marido e os seus compañeiros se perderon durante unha forte tempestade en cuanto cumprían o seu deber. Eran homens corallosos a enfrentar as forzas implacáveis da natureza. María óllao con amargura. O señor no acredita nas súas propias palabras, señor Muirhead. Vello iso nos seus ollos. O señor tamén sente que algo de errado con esta historia. O desaparecimento dos guardas do farol de Flinan causou grande agitazón pública. Jornais de todo o Reino Unido cobriron o misterioso incidente. O Times de 29 de decembro de 1900 escreveu: A máis extraña traxedia marítima en moitos anos ocorreu no remoto farol de Flinan. 3 guardas desapareceran sen deixar rasto, deixando o farol en perfeita orden. O relollo está parado, o llantar inacabado. Tudo indica un accidente repentino. O Scotsman dedicou unha serie de artigos ao caso en janeiro de 1901, enviando un correspondente especial á illa de Lewis para recoller probas dos habitantes locais. Na súa edición de 12 de janeiro, o jornal citaba a Angus McEwen, un barqueiro de Lewis que frecuentemente entregaba mantimentos en Flinan. Durante toda a miña vida, ouví historias extrañas sobre estas illas. Os vellos dicían que non era lugar para persoas vivas. Os artigos de imprensa focábanse frecuentemente nas circunstancias misteriosas do desaparecimento, criando unha atmosfera de misterio e horror en torno do acontecimento. Isto contribuiu para a percepción pública das Illas Flannan como un lugar asociado a fenómenos inexplicáveis e asustadores. Nunca ouví nada asín, dise o editor do The Scotsman, Robert Wallace, ao seu correspondente. 3 persoas simplesmente desapareceran, sen deixar rasto. É como unha historia de fantasmas, só que aconteceu no mundo real. A diferenza entre unha historia de fantasmas e a nosa historia, responde o repórter, é que a nosa historia non ten fantasmas, apenas factos que non forman un cuadro coherente. Reconstruir a cronoloxía dos acontecimentos tornouse un dos principais obxectivos da investigación. Con base nos registros do diario de bordo do farol e nas condicións dos itens encontrados na casa, Robert Muirhead tentou reconstituir os últimos días e horas dos faroleiros desaparecidos. De acordo con as súas conclusións, tudo estaba normal até 12 de decembro. Os registros do diario eran normais, sen mención a acontecimentos invulgares, mas, a partir do día 12, surgiran elementos extraños nos registros, menzóns a oracións, choro e comportamentos extraños. Muirhead prestou especial atención á disposición dos utensilios de cociña e aos restos de comida. O seu relato refere: había 3 pratos encima da mesa con restos de comida. Un prato estaba cuase vacío, o segundo estaba a mello e o terceiro estaba cuase xeio. Isto suxere que a refeición foi interrompida secuencialmente. Primeiro unha persoa saíu da mesa, depois a segunda, e finalmente a terceira. Esta secuencia encuádrase na teoría de que Ducat saíu primeiro, seguido por Marshall e por fin MacArthur. Mas o que os levou a interromper a refeición? O que era tan urgente ou alarmante? Non había unha resposta definitiva para esta questán. No entanto, Muirhead observou outro pormenor importante. A porta do farol estaba trancada por dentro e a chave estaba na fechadura. Isto significa que os guardas non planeaban estar fora durante moito tempo. A partir disto, pódese presumir que viron algo alarmante o suficiente para facer con que todos saísen, mas non tan alarmante que se preparen para unha longa ausencia ou esperen perigo. Debe ter visto alguma coisa, dis Muirhead, parado á llanela da casa do celador, ollando para a marxe no oeste. Algo importante ou alarmante o suficiente para tirar os 3 dalí. Ou ouviron alguma coisa, acrescenta Boyle. Un pedido de socorro, tal vez? Un sinal de socorro? As condiciones meteorológicas en meados de decembro de 1900 tornáranse un elemento chave da investigación. Os arquivos da Estación Meteorológica de Stormaway, na illa de Lewis, contén rexistros meteorológicos detallados dese período. De acordo con estes dados, un poderoso ciclone pasou pelo Atlántico Norte de 12 a 17 de decembro, tracendo ventos con forza de furacán e ondas anormalmente altas para as costas das Hébridas exteriores.
O capitán William Body, comandante do navío postal Hebridean, que operaba entre Oban e Lewis, escreveu no seu diario de bordo a 14 de decembro. A pior tempestade que ya experimentei. Ondas tan altas como edificios de 4, visibilidade cero. Forzado a abrigarme na bahía de Gairloch e a perder a viaxen programada. O profesor David Smith, da Universidade de Aberdeen, analizando estes estados na década de 1970, concluiu que a tempestade de 12 a 17 de decembro de 1900 foi unha das máis fortes ya resistadas na región. No seu artigo Extreme Climate Events in Hebrides escreve: a presión barométrica caíu para valores anormalmente baixos, o que pode ter gerado non só ventos extremamente fortes, mas tamén fenómenos atmosféricos atípicos. No entanto, as condicións climatéricas adversas por sí só non explicaban o comportamento extraño dos faroleiros. Os farois eran construídos para operar nas piores condicións meteorológicas, e os seus faroleiros estaban ben preparados para suportar tempestades severas. Aquela tempestade foi algo especial, dise un pescador veterano da illa de Lewis ao de Scotsman. O mar non estaba apenas agitado, estaba furioso, como si algo tivese despertado nas súas profundezas. Nunca vin nada asín en 60 anos no mar. Unha inspección do farol e da área circundante feita por Robert Muirhead e pelo tenente Boyle revelou varios detalles extraños que non correspondían á historia oficial. En primeiro lugar, a torre do farol en sí non sofreu danos. O seu proxecto, proxectado por David Alan Stevenson, resistiu con suceso a tempestade. Mas a parte occidental da illa foi a que sofreu máis danos, segundo o relato de Muirhead. No lado oeste da illa, grades de ferro fixadas en betán foron arrancadas e dobradas. Unha caixa de corda, fixada á rocha e a 33 metros acima do nivel do mar, foi despedazada e o seu conteúdo desapareceu. O tenente Boyle observou no seu relatorio: a extensión dos danos no lado oeste da illa indica o impacto de unha forza extraordinaria, posiblemente unha onda anormalmente alta ou unha serie de ondas. Mas a descoberta máis intrigante foran as extrañas marcas nas rochas da costa oeste, que Boyle describe como extrañas rañuras que van da agua até a rocha por cerca de 6 metros, como se algo pesado tivese sido arrastado para fora do mar. Estas marcas non tiñan explicación obvia. Non correspondían ás marcas típicas de erosión provocadas pelas ondas ou pelo vento. Charles Robertson, profesor de geoloxía na Universidade de Edimburgo, que examinou fotografías destas marcas na década de 1950, observou: estas marcas aseméllanse ás producidas ao arrastar un obxeto pesado e afiado sobre unha rocha macía. Mas o que poderá ter causado tais marcas neste local isolado permanece un misterio. Estas marcas parecen que algo foi retirado do mar, dis Boyle, pasando a man pelas rañuras da rocha. Mas o que? E por quen? Pode ter sido un naufragio, sullere Muirhead. Pode ter sido un barco que bateu nas rochas, e os tratadores estaban a tentar resgatar sobreviventes ou recuperar os destrozos. Entón, onde está ese naufragio agora? Pergunta Boyle. E por que é que non há registro do naufragio? A illa Eilean-Mor, con os seus peñascos íngremes e baías inaccesíveis, era unha verdadeira fortaleza no medio do mar revolto. O acceso só era posíbel pelo lado nascente, onde tiña sido construído un pequeno cais. O lado oeste da illa, onde probablemente ocorreu a tragedia, era prácticamente inaccesível por vía marítima. Peñascos íngremes erguíanse decenas de metros acima da agua. O único acceso era un trillo estreito que descía do farol. O capitán Harvey, que trouse Joseph Moore á illa no día 26 de decembro, rexistou as súas impresións. Mesmo con tempo relativamente calmo,
A aproximar una illa é extremamente difícil. As ondas quebran contra rochas con tanta forza que a espuma atinge o topo dos peñascos. Non consigo imaginar que alguén se aproxime voluntariamente da beira destes peñascos durante unha tempestade. No entanto, a versao oficial suserío iso mesmo, que os experientes tratadores, de alguma forma, deixaron a seguranza do farol e saíran para o campo aberto durante unha forte tempestade. O tenente Boyle notou unha aparente contradición no seu relatorio. Se a tempestade fose tan forte que destruíse estruturas de ferro a máis de 30 metros acima do nivel do mar, como poderían os faroleiros ter abandonado o farol? Un vento tan forte telosía literalmente derrubado. Esta contradición nunca foi explicada satisfactoriamente no relatorio oficial da Northern Lighthouse Authority. Bellas ondas a rebentaren contra as rochas. Dis Muirhead a unha distancia segura da beira do peñasco. Atinxen decenas de metros de altura, mesmo nun día relativamente calmo. Durante unha tempestade, nen consigo imaginar a forza. E, no entanto, os nosos guardas decidiron saír con este tempo. Dis Boyle, pensativo. Todos os tres, violando todo o protocolo e o bon senso. Por que? Os pertences pesoais dos homens desaparecidos, deixados no farol, tornáranse unha fonte de información crucial para a investigación. Robert Muirhead e os seus asistentes examinaron meticulosamente tudo o que os homens desaparecidos deixaran para atrás. Tudo no cuarto de James Ducat estaba impecabelmente arrumado. As súas roupas, pertences pesoais e cartas da esposa estaban todos nos seus debidos lugares. Un caderno aberto estaba encima da mesa, con notas a lápis sobre o tempo e o estado do equipamento do farol. Nada indicaba presa ou pánico. O cuarto de Thomas Marshall tamén parecía común. Na mesa de cabeceira estaba un libro, o romance Black Dwarf de Scott, asinalado na páxina 78. Alí perto varias cartas da súa noiva, Jane, cuidadosamente atadas con unha fita. O cuarto de Donald MacArthur era o máis intrigante. Ao contrario da limpeza dos outros dois celadores, estaba algo desorganizado. O cobertor sobre a cama fora atirado para o lado, como se MacArthur se tivese levantado apresadamente. Unha página arrancada de un libro con texto en gaélico yacía no xaón. Muirhead non conseguía ler o texto en gaélico, mas anotou ese facto no seu relatorio. A página foi posteriormente traducida por un profesor local na illa de Lewis. Descubriuse que se trataba de un excerto de unha antiga orazón gaélica que pedía protexón contra os perigos do mar. Esta descoberta confirmou a descrición de MacArthur como un home inmerso nas tradicións locais e posiblemente supersticioso, mas non esclareceu as circunstancias do seu desaparecimento. Unha orazón de protexón, dis Muirhead pensativo, ollando para a tradución. De que é que ele tiña medo? De unha tempestade? Ou de outra coisa? MacArthur era de Lewis, responde Boyle. Os habitantes daqui están xeios de supersticións sobre estas illas. Tal vez vellos medos teñan despertado nele durante a tempestade. Mas Ducat e Marshall non eran locais, retorque Muirhead. Eran homens racionais e modernos. O que os levou a rezar con MacArthur como é referido na revista? A pesar do encerramento da investigación oficial, o interese pelo misterio fliniano continuou. Inúmeras teorías, desde as racionais ás exóticas, foron propostas para explicar o desaparecimento dos tres cuidadores. Unha das teorías máis plausíveis era a teoría das ondas gigantes. O profesor Martin Ingram, da Universidade de Aberdeen, no seu artigo de 1987, Fenómenos de ondas anómalas no Atlántico Norte, observou que a rexión das Illas Flannan é un dos poucos lugares no mundo onde as chamadas ondas gigantes son observadas regularmente. Estas ondas anómalas poden atinxir alturas 2 a 3 veces superiores ás das ondas circundantes, escribe Ingram. Son formadas por unha combinación específica de correntes subacuáticas
vento e topografía do fundo do mar. Os relatos destas ondas foran frecuentemente descartados como meras anedotas mariñas até que a súa existencia foi cientificamente confirmada no final do século XX. Segundo esta teoría, os tratadores poden ter sido levados pela onda anormal, que atingiu unha altura significativamente superior ao nivel normal da maré. No entanto, esta teoría non explicaba o comportamento extraño dos faroleiros antes do seu desaparecimento, tal como registrado no diario de bordo do farol e nas súas notas persoais. Por que é que os tres emergiron ao ar libre durante unha tempestade? O que significaban as notas sobre orazoes e gritos? As ondas gigantescas son un fenómeno real, dice o profesor Ingram a un reporter da Scientific American que visitou o seu laboratorio en 1987. Podemos explicar a mecánica da súa formazón e até prever as áreas onde ten maior probabilidade de ocorrer. Mas o que non podemos explicar é o comportamento dos guardiones do farol de Flinnan antes de desapareceren. O médico e historiador médico Dr. John Rashford, no seu artigo Aspectos psicológicos do isolamento, o caso dos faroleiros de Flinnan, 1992, ofreceu unha explicación psicológica para os acontecimentos. Segundo a súa teoría, o isolamento prolongado nunha pequena illa, o barullo constante do mar revolto e a monotonía das tarefas poderían ter provocado un disturbio psicológico nun ou máis cuidadores. Os registros do diario de bordo sobre o choro de MacArthur e o comportamento errático de Ducat apontan para un posible episodio psicótico, escribe Rashford. En condiciones de isolamento e estrés, un homem podería terse tornado violento e atacado aos seus colegas antes de se suicidar saltando de un precipicio. Esta teoría podería explicar os extraños registros no diario e o desaparecimento repentino dos tres cuidadores. No entanto, ela non corresponde a algúns dos factos descobertos durante a investigación. O profesor Andrew Morrison, psiquiatra da Universidade de Edimburgo, observou na súa crítica ao traballo de Rashford. A perfeita orden no farol e a ausencia de cuaisquer sinais de luta ou violencia contradicen a teoría de un episodio psicótico. Alén diso, todos os tres faroleiros eran faroleiros experientes, ben familiarizados con as condicións de isolamento. O isolamento pode ter efeitos psicolóxicos extraños, dice o Dr. Rashford durante unha entrevista para un documentario de 1995 sobre o misterio de Flynn. Mas o que é realmente intrigante neste caso é a completa ausencia de sinais de luta ou de pánico. Se foi un episodio psicótico, foi excepcionalmente ordenado. En varios estudos, foi dada especial atención ao clima e aos fenómenos naturais que poden ter desempeñado un papel no desaparecimento dos cuidadores. A doctora Eileen Rankin, meteorologista da Universidade de Aberdeen, realizou unha análise detallada das condicións meteorolóxicas nas illas Flannan en decembro de 1900, utilizando dados arquivados de estacións meteorolóxicas na illa de Lewis e Stornoway. No seu artigo, Reconstruindo as condicións meteorolóxicas, o caso do farol de Flinnan, 2003, ela escribe: De 12 a 17 de decembro de 1900, un ciclone extremamente poderoso pasou sobre o Atlántico Norte. A presán barométrica no centro do ciclone caíu para valores anormalmente baixos de 940 milibares. Os ventos atingiran unha forza de 11 a 12 na escala de Beaufort. Curiosamente, Rankin tamén observa a posibilidade de un fenómeno atmosférico raro coñecido como fogo mariño ou fogo de Santo Elmo, unha descarga eléctrica atmosférica frecuentemente observada durante tempestades en obxetos pontiagudos como mastros de navíos ou, neste caso, o topo de un farol. A combinazón de unha forte tempestade, baixa presón barométrica e un posíbel fenómeno eléctrico podería ter criado efeitos visuais extremamente impresionantes e asustadores, escribe ela. Isto podería explicar algúns dos fenómenos ópticos incomúns ocasionalmente relatados na área. No entanto, tal como outras teorías, esta non explicaba completamente o comportamento dos cuidadores e o seu desaparecimento simultáneo. As condicións meteorológicas naquela época eran realmente extremas, dice o Dr. Rankin a BBC en 2003.
mas os faroleiros eran treinados para traballar exatamente nesas condicións. Debe ter acontecido algo máis para forzar os tres a abandonar a seguranza do farol. En 1912, o poeta Wilfrid Gibson publicou a balada Flannan Isle, inspirada no misterioso desaparecimento dos guardioes. Este poema contribuiu significativamente para a popularización da historia e para a formación da súa imagen mitolóxica na cultura popular. A balada de Gibson describe como os mariñeiros que chegan para o seu turno encontran o farol vacío, con a mesa posta e o reloxio parado. Unha das pasaxens máis famosas do poema dis: «Mas os tres celadores non foran encontrados en lado neñún. Revistamos cada divisán e corredor. O reloxio aínda estaba a correr, mas paró. Cuando desaparecerán? E onde? Que extraño destino se abateu sobre eles?» Embora o poema de Gibson sexa unha obra de ficción, capta con notável precisán moitos dos detalles descobertos durante a investigación. A mesa posta, o reloxio parado, a orden completa no farol. Esta imagen literaria do misterioso desaparecimento influenciou moitos investigadores e escritores subsecuentes que exploraran o misterio fliniano. O historiador e folclorista Mike Dash observa no seu libro Segredos e Maravillas das Profundezas, 2002, o poema de Gibson penetrou tan profundamente na consciencia pública que moitas persoas, incluindo algúns investigadores, comezaran a confundir imagens poéticas con os factos reais do caso. Gibson criou máis do que apenas un poema, afirma o crítico literario James Campbell no seu artigo Poesía e Memoria, o caso de Flannan Isle. Ele criou un mito que vive a súa propia vida, paralelamente e por veces eclipsando os factos históricos. En 1986, o documentario televisivo británico Strange But True apresentou unha nova abordaxe ao misterio fliniano, baseada en entrevistas con o Dr. John Rendell, oceanógrafo da Universidade de Strathclyde. Rendell propós unha teoría de que os tratadores poden ter sido vítimas de unha combinación invulgar de ondas extremas e do efeito de vacuo excepcionalmente poderoso criado por tais ondas. Cuando unha onda enorme quebra contra un peñasco e depois recúa, pode criar unha poderosa área de baixa presán, explicou Rendell. Este efeito pode literalmente sugar unha persoa do peñasco para o mar, mesmo que estella a unha altura considerável acima da agua. Para fundamentar a súa teoría, Rendell citou casos de persoas que desapareceron de peñascos costeiros en circunstancias extrañas, sen deixar rasto. O exemplo máis famoso ocorreu en Porthcurno, na Cornualla, en 1973, cando dúas mulleres, sentadas nun peñasco a cerca de 21 metros acima do nivel do mar, foron súbitamente arrastadas por unha onda, a pesar do mar relativamente calmo. A teoría de Rendell podería explicar algúns aspectos extraños do desaparecimento dos tratadores, incluindo a ausencia de sinais de luta ou tentativas de fuga. No entanto, non explicaba por que os experientes tratadores se terían aventurado na costa oeste da illa durante unha tempestade, violando todos os protocolos de seguranza. O efeito da onda de vacuo é un fenómeno ben documentado, dise o Dr. Rendell en entrevista ao programa, mas o que trouxe os observadores para a costa oeste durante a tempestade é unha questão para a cual aínda non temos resposta. En 1975, o oceanógrafo Dr. Alan Mackenzie estaba a facer o levantamento do fundo do mar en redor das Illas Flannan, utilizando o máis moderno equipamento de sonar disponível na época. O seu obxectivo era mapear as correntes submarinas e a topografía do fundo. No seu relatorio, publicado no Journal of Marine Exploration, Mackenzie escreveu sobre un sistema complexo de correntes subacuáticas en torno do arquipélago que podería criar ondas anormalmente altas sob certas condiciones meteorológicas. A combinación de correntes subacuáticas, direcciones específicas do vento e topografía específica do fundo do mar cría condiciones ideais para a formación das chamadas ondas gigantes, explicou. Estas ondas poden atingir alturas 3 veces superiores ás ondas circundantes e surgir literalmente do nada, mesmo en mares
relativamente calmos. A investigación de Mackenzie forneceu suporte científico para a teoría de que unha onda gigante pode ter causado a traxedia do farol de Flinnan. No entanto, mesmo esta teoría non explicaba completamente todas as coisas extrañas que acontecían, especialmente o estado psicológico dos tratadores, tal como refletido nas súas últimas entradas no diario de bordo do farol. A ciencia pode explicar a mecánica das ondas e das tempestades, dice Mackenzie ao The Guardian en 1976, mas non consegue explicar por que que 3 tratadores experientes se comportaron de forma tao extraña antes de desapareceren. Isto continúa a ser un misterio. En 1998, no centenario do inicio da construción do farol na illa Ilian Mor, un grupo de investigadores, liderado pelo historiador Keith McCloskey, realizou un estudo abrangente de todos os documentos e probas disponíveis relacionados con o misterioso desaparecimento. O resultado deste traballo foi o libro Farol, unha historia das Illas Flannan, no cual McCloskey tentou sistematizar todos os factos e teorías coñecidas. A súa pesquisa incluíu entrevistas con descendentes dos guardas desaparecidos e unha análise de documentos inéditos de arquivos particulares. Após analizar todas as probas disponíveis, escreveu McCloskey, concluí que a causa máis probável da traxedia foi, de facto, unha onda gigante que arrastou os tratadores en cuanto inspeccionaban os danos no cais oeste. No entanto, isto non explica os extraños rexistros no diario de bordo do farol, ou o estado psicolóxico dos tratadores antes do seu desaparecimento. McCloskey observou aínda que algúns detalles que se tornaron parte da versión popular da historia carecen de probas documentais. Por exemplo, o frecuentemente mencionado llantar a mello e a cadeira virada non aparecen no relatorio oficial de Muirhead, que menciona apenas unha cosiña arrumada e restos de comida na mesa. Nos últimos 100 anos, acumulouse unha riqueza de mitos e distorzois en torno desta historia, escreveu McCloskey. É difícil separar o facto da ficción, especialmente cando os factos en sí son tan extraños e inexplicáveis. A historia dos guardioes do farol de Flinnan tornouse unha lenda moderna, dice McCloskey a BBC en 1999. Mas no centro desta lenda está a verdadeira tragedia de 3 homens que desapareceron en circunstancias misteriosas en cuanto cumprían o seu deber. O farol de Flinnan foi totalmente automatizado en 1971 e desde entón non houve presenza humana permanente na illa Ilian Mor. As inspeccións técnicas periódicas son realizadas por funcionarios da Comisán do Farol do Norte. Hoxe, o farol de Flannan continúa a brillar automáticamente, alertando os navíos para as aguas perigosas en redor das illas Flannan. A súa luz é visível até 38 kilómetros de distancia. A illa Ilian Mor permanece deshabitada, visitada apenas por técnicos de farois e ocasionalmente por investigadores e jornalistas atraídos pela súa historia misteriosa. A versión oficial do desaparecimento dos cuidadores permanece inalterada. Foran levados por unha onda gigante en cuanto inspeccionaban os danos na costa oeste da illa. No entanto, moitos detalles desta tragedia aínda levantan questones en resposta. O misterio das illas Flannan continúa a intrigar e a aterrorizar. Un lembrete de que mesmo na nosa era de ciencia e tecnoloxía, algúns misterios permanecen por resolver. Na illa de Lewis, na igrella de Santo André, unha placa memorial ostenta os nomes de 3 faroleiros desaparecidos gravados en letras douradas: James Ducat, Thomas Marshall e Donald MacArthur. Por baixo deles encóntrase unha inscrizó simples: desaparecidos no farol de Flinnan, decembro de 1900. O mar guarda os seus segredos. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Partilla a súa opinión sobre este caso incrível nos comentarios. Tal vez vose propio teña testemuñado algo inexplicável?